Chámome Adrián, veño de Bayona, da Serra da Groba, levo criándome con cabalos desde que nacín. A miña familia toda a vida estuvo vinculada aos cabalos salvaxes, no? Os garranos, os cabalos galegos. Eu desde pequeno teño esa paixón tamén de poder seguir con iso, no? Na nosa casa os cabalos sempre foron un máis. Incluso eu de pequeno pois iba ao colegio a cabalo ou incluso iba a entrenar o fútbol a cabalo tamén. Era o medio que utilizábamos para todo. Meu avó, por exemplo, nunca tuvo carné, solo viaxaba a cabalo. Esta paixón me levou a que a día de hoxe me dedico a viaxar e a explorar diferentes países para conectar e documentar ese vínculo de humano-cabalo. Por exemplo, en países como Islandia, como Kirguistán, como Lesoto, como Argentina, Ecuador, bueno, diferentes culturas onde o cabalo ten un arraigo moi forte ca xentes da zona. Despois de ter percorrido medio mundo a cabalo, había algo que todavía non fixera. Penso que chegou o momento de percorrer as 4 provincias galegas a lomos dos meus cabalos de pura raza galega. E máis, cando nós, o pobo galego, temos un vínculo moi forte co cabalo, que quizás non sea tan conocido como noutras zonas, pero é unha das zonas que ten unha cultura máis arraigada de home-cabalo. Nun mundo cada día máis hiperconectado ca tecnoloxía e máis desconectado da propia terra, vou facer esta viaxe a cabalo completamente só, sen tecnoloxía e valéndome nada máis que da hospitalidade dos galegos. Quero chegar ao final e poder dicir fomos quen de vivir a Galicia máis auténtica. Hai camiños que só se poden descubrir a cabalo. Ei, Adri. Ei, pero xa está de sei. Sí, Pero que hora é? Quen vos abriu a porta? túa nai, son as 8:15. Pois mirad, aquí teño un rincón onde teño os pequenos recordos dos viaxes, no? Co centro, co gran amigo Galo, que foi co que recorrín parte de España, e era un dos principales que iba a estar comigo na ruta a Galicia, como non. Pero bueno, por desgracia, deixounos e isto vai ser un pouco un homenaxe tamén pa él. Aquí temos un retrén que cun tipo de fusta que truxen dos Andes, entre Chile e Argentina, un cinturón gaucho tamén da zona do norte de Argentina. Mira, isto é moi curioso, que é unha pexa como que usamos antiguamente aquí en Galicia para trabar os cabalos. Pois isto é pos potros. Isto é feito con corda e madeira e é da zona de Kirguistán, das montañas de Kirguistán. É unha peza que se pon nos festivais das águilas e o poñen nos cabalos os cazadores das águilas en Mongolia. Isto trouxome un gran amigo meu. Aquí temos tamén unha foto co abuelo cando eu tiña un ano así, que, bueno, tamén falleceu, deixounos atrás, pero era un gran amante dos cabalos, foi o que sempre me transmitiu todo isto polos cabalos. E parte deste viaxe tamén vai ser un pouquiño na súa memoria, que sei que iba a estar orgulloso. E por aquí, mirad que curioso, unha corda feita con un tipo de cáñamo de erva, que atruxen de Lesoto, das montañas de Lesoto, que os pastores utilizan a salir porque os recursos son moi limitados. E por aquí temos algunha foto máis, cun dos cabalos máis maiores que teño, que é Peque, leva comigo desde que eu teño 5 anos. Vou facer 35, pois 35 anos ten este cabalo e que ainda de hoxe sigue vivo. E agora chegou Raúl, que estou esperando por un colega que ven a despedirse. Pois aquí está meu amigo Raúl, que vivo a despedirse como sempre en cada viaxe. Ademais, lembreime, que non sempre me lembro, pero lembreime de traerte isto que me habías pedido. Mira que to dixen. Pois esta é unha ferramenta superimportante para a viaxe, que vou a ensinar máis adiante. Pois ademais trouxeche outra cousa, un agasallo para que te lembres de min, porque como sei que non vas a levar móvil, vas a ir un pouco perdido, polo menos que nos amoses as fotos que señor. Saques, as paisaxes e todo o que vas a vivir, que seguro que... Pois mirad, que recordo máis guapo para poder polo menos ter un recordo en papel desta historia, deste viaxe. Bueno, tío, pois nada, que vaya todo moi ben, disfruta dos analóxicos, non o rompas, tráela de volta. Vou na estrenar, vamos facer unha foto antes de marchar. Perfecto, veña.
¿Se te da para revelarla? Move my body just like this. I don't know why, but I feel like freedom. I hear a song that takes me back, and I let go with so much freedom. When I live, I'm gonna get, 'cause it's my freedom. Mira, viña de San Antón, ahora aí non hai erva ali, On dos potros? Nos potros, sí. Bueno, pois habrá que ir a buscar, porque eu marcho xa. E hoxe, cando marchas? Sí, bueno, vou preparar todo xa para arrancar. Tes todo preparado xa? Sí. E o que o tempo que está, que non dá para de chover. Xa, hai neve e tal, pero bueno, malo será. Ai, Adrianciño, cando se Malo te será meta non na pasamos aquí cabeza... ahora. Dios mío. Queres café? Non levas, si, dame un café. Mira aquí a taza. Vale, xa me vale. Adrián, eu xa me quedo toda preocupada. Co tempo que está, onde vas? De Bueno. verdade, meu filliño, non paras, Ti tranquila, Sí, claro. que non ha de ser a tranquila. primeira vez. Mira, entón que vas solo ou vai algo contigo? Pois vou solo, sí. E Ai, para a claro, roupa. De verdade. Ti queres chamar? Adri, chámanos, Que ti... No, Oiches. pero non vou levar nada de tecnología. Como que non vas levar nada? No. Nin teléfono, nin cartos. Deixa, alguén que che deixe o teléfono para chamarnos, non? Sí, Dinos que bueno, estás ben. podo contar que axuda a xente, iso sí. Pero que o reto sea poder sair da casa e recorrer toda Galicia sen tecnoloxía e sen cartos. Pois por Dios te pido, Busca alguén polo camiño que te deixe chamar. Tranquila, eu chamarei. Non sabes nin o meu número. Cal é o meu número? Non o sei, pero vou anotar. Vale. Mas che vale. Levar a tienda de campaña, levas tienda de campaña, non levas... Levo tienda, pos días que poida facer campamento, durmo na tienda. E outros buscarei tamén que a xente me deixe dormir por aí, como facíamos antes. Granjas por aí para que... Non te acordas cando era pequeno que facíamos aquela ruta a cabalo en Lalín, que había que buscar esa vida para dormir? Pois facer algo así. Leva tarxeta Ai, Dios mío. sanitaria, oiche? Hmm. E pastillas. Xa se me foron as ganas de desayunar. Acabas comigo. E te gustaría estar aquí a teu abuelo, porque lle gustaban estas cousas. Pois seguramente. Xa era así. Xa, foi unha pena que non pudera estar, ainda que fora para miralo. Se todo sale ben, habemos de xuntarnos e facemos unha churrascada todos xuntos. Venga de salir, o que te vas a cajar na cona, co frío, ca chuvia, ca neve. Se poden de seguir... O único que me jodería sería dar volta.